Date 30 segundos antes de que se apaguen las luces. Quedó todo aire dentro. Me quedé de manera hipotética, yo no lo he visto. Nunca conocí otra cosa tampoco. Cando cumplín 18 anos, mirei arrepiada as miñas fotos de bebé. Suponse que o meu corpo é un segredo. Con 11 aprendín de pelos quilos miñas tetas. Tiña 9. Un home Sen rostro, tocou a barriga pola rúa. Miña nai berrou. Pai, ficou cara. Cuando tenía 14 años, me encontré a mi amiga en el baño. Malos novios, malas fotos. Todo el mundo la había visto desnuda. Cando tiña 16, ti eras moito maior. Fallaches de alcohol gratis. falaches do meu pintalabios. De moito xo. Puedo vender cada cosa que toco. O meu corpo é unha variña máxica. Con 18, Meus amigos facen chistes do meu corpo, malos amigos, malas horas. Cuando tenía 15, me metieron en un avión con las ventanas tapiadas, rumbo a estos cartos. ¿Cuántos hombres puedes conocer en un día? En 40 noites. Coñecei o cheiro dos billetes en tocallos. Decía vida. Ya ni me escuchó, como un pequeño infinito. 50, escupando todos los focos y todos mis ojos me iluminan. Estoy cansada de hacer todos los ojos.
la cabeza. Me das 30 segundos antes de que apaguen las luces. ¿Tienes un minuto? Dame 30 segundos antes de que se apaguen las luces. 10 años. Empecé a traballar no campo. Cuida demes moito maiores que a min. Con 16 os ligaba. Banda de niños nestes un minuto. ¿Quieres un minuto? Ojalá no te he conocido antes. Estic en primero. Conecta. Es verdad. Me das 30 segundos antes de que se apaguen las luces. 50 años. Tienes un mensaje. Dame 30 segundos antes de que se apaguen las 60 de internet. ¿Sabes qué decir? Estoy sola. Me das 30 segundos antes de que apaguen las luces. Dame 30 segundos antes de que se apaguen. Empecé a traballar no campo. Cuida demes moito maiores que a min. Con 16 os ligaba. Dame 30 segundos antes de que se apaguen las luces. Nestes un minuto. No es sola. Un reino va a amanecer. Un reino de enfermedad desconocida. Un móvil se ha golpeado. ¿Dónde estás? Morren se enfadar conmigo. ¿Puedo hablar contigo? ¿Puedo hablar contigo? Uy. Ahora. Moitas grazas, Alicia. Damos paso a Martina. Bo día a todas e todos. O pleno diario do Concello de Mos, que hoxe ten lugar nun día moi sinalado, hoxe 25 de novembro, é o Día Internacional da Eliminación da Violencia de Xénero, un día no que temos moi presentes as víctimas da violencia e as súas familias e especialmente os seus fillos e fillas. O pasado 20 de novembro tivo lugar un día moi importante para nós, o Día Mundial da Infancia, un día que conmemora a Convención sobre os Dereitos do Neno e da Nena, que tivo lugar o 20 de novembro de 1989, e no que nos seus 54 artigos nos recoñece como individuos con dereitos plenos e, sobre todo, de protección especial. A protección da infancia é unha obrigación para todas as instruccións, gobernos, educación, sanidade, etc. A protección dos nosos dereitos inclúe a prevención e a loita contra as conductas violentas e machistas. A igualdade debe ser a base que sosteña ese dereito. A violencia contra as mulleres e as nenas é unha das formas de violencia máis estendida do mundo. Por elo, debemos manifestar a necesidade dun compromiso de traballo para previr a violencia en todas as súas manifestacións. Por todo elo, neste día os nenos e nenas de Mos queremos manifestar o noso compromiso na loita contra os estereotipos de xénero, manifestando que os nenos e nenas non queremos xoguetes sexistas, nin que continúen perdurando no tempo os roles de xénero.
a usar unha linguaxe inclusiva e non sexista, a aprender a expresar as nosas emocións, a non usar a violencia na expresión das mesmas e a expresar o que sentimos lonxe de toda a connotación sexista. Os nenos tamén choramos e as nenas tamén se enfadan. Esperemos que toda a sociedade se una e non cese no noso empeño de continuar loitando cara á igualdade. Debémoslo a todas e cada unha das mulleres que este ano foron vítimas de algún tipo de violencia e as que arriscaron e aínda arriscan en distintas sociedades do mundo e a súa vida na loita pola igualdade e contra o machismo. Podes dar unha aperta? Sí. Pues venga, vamos a simbolizar aquí os nenos e máis a corporación. Gracias. Gracias. Muy ben. Moitas gracias, Bueno, pois eu creo que se está toda a corporación, que creo que sí, pois se vos parece podemos facer unha foto detrás dos nenos, cada un ocupando o seu sitio. Creo que sería unha foto bonita para rematar este acto da non violencia do 25 de novembro. Vos sabedes que onde estades, verdad? Sabedes que estades a punto de que comece o pleno municipal. Sí? No, bueno, pois todos os compañeiros que vedes son os concelleiros de Mos e eu son a alcaldesa. E vos hoxe estades ocupando o sitio da corporación de Mos para darnos esta mensaxe tan boa que nos quixestedes dar. Sodes dos 5 coles de Mos, verdad? De Mestre Martínez Alonso, de Atín, de Sanguiñeda, de Petelos e de Pena de Francia. Moi ben. Pois aquí estamos todos. Bueno, pois aproveito para darlle a Alicia a noraboa a esta veciña nosa que nos acaba de deixar abraiados. Moitísimas gracias, Alicia, e de verdad que é un placer poder haber compartido, poder verte e que quixeras formar parte deste día, pois que é un día moi senalado no ano e que contes con nós para o que precises. Queremos apoiarte porque, bueno, pois tes moita valentía e moito talento e te mereces un forte aplauso de todos e de todas. Pois nada, nos encantaría poder seguir así onde estamos e deixar que os rapaces continuasen, verdad? Pero nos vai tocar a nós. Así que vos damos as gracias ás vosas nais e pais que quixeron traervos hasta aquí, ao público en xeral, porque, bueno, pois hoxe é un pleno especial, tocou 25 de novembro pleno de Mos e quixemos pois facelo en un horario de tarde para poder facer o acto das angustias, máis este momento eu creo que vai ser inolvidable de poder estar con Alicia, de poder estar cos nenos e nenas que representan as 5 escolas de Mos e tamén pois agradecerlle de novo a Alba, a directora do CIN, que antes me esquecín de darlle as gracias nas angustias, e Alba, Ana e Elena, María, bueno, todas as mulleres que están en Benestar Social. Por aquí tamén está Ani, que é mestra de Mestre Martínez Alonso, e facedes unha labor moi importante. Eu creo que a educación na casa e a educación na escola a todos os niveis, pero estamos a falar dun tema moi delicado, se cabe un dos máis delicados, non? Que é a violencia de xénero. Pois eu sei que facedes unha gran labor desde moi cativos e, bueno, pois moitas gracias por acompañarnos e por todo o que facedes. E a todos e a todas, pois vos convido a que vos sentedes con calma e que fagamos un pleno un pouco máis, seguramente, un pouco máis levadeiro que outras veces, tanto no tempo como no debate, porque o día, pois, hoxe é diferente, e fagámoslo todos xuntos e rematemos a sesión con este público maravilloso que nos acompañades. Mais nada e moitas gracias.
Puedes pasar al sitio. Vamos a la cima, ¿vale? A ver si le ponen ahí cronómetro. Boa tarde de novo. Vamos a abrir a sesión ordinaria do mes de novembro. Sí. Me piden por aquí si poden apagar estas luces que están aos dous lados dos concelleiros, que quede a luz de arriba, mas podedes deixar o color violeta detrás, pero estas luces dos lados que molestan un pouco. Bueno, pois abrimos a sesión. E abrimos a sesión coa aprobación da acta da sesión anterior do día 28 de outubro. Algúnha intervención á acta? Non hai? A intervencións, votamos. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é o expediente 3863 do ano 24, aprobación do calendario fiscal. Pasou por comisión informativa. Dictaminado favorablemente na Comisión Informativa de Facenda. Ten a palabra o concelleiro voceiro, Leo. Sí. Boa tarde a todos. Vou a pasarle o acordo para a votación. Considerándose oportuna a aprobación do calendario fiscal para o ano 2025, que regule os períodos de cobranza en voluntaria e dos tributos no vencemento periódico que responden ao exercicio 2025, visto o informe elaborado pola Tesorería Municipal sobre a adecuación dos períodos de cobro en función dos orzamentos da Tesorería do ano 2024. Acordar primeiro a aprobación do calendario fiscal do Concello correspondente ao exercicio 2025 en relación aos tributos de pagamento periódico xestionándose en período voluntario de pago polo Concello de Mos nos seguintes termos. O imposto de vehículos, data de inicio 1 de xullo de 2025 e data de finalización o 31 de xullo de 2025. Data de cargo en conta o 1 de xullo de 2025 no primeiro prazo de segundo cargo en conta o 13 de xuño de 2025 e o segundo prazo o 18 de xuño de 2025. A taxa de lixo e de evados, data de inicio o 1 de novembro de 2025 e finalización o 31 de decembro de 2025. Data de cargo en conta ordinaria o 28 de novembro de 2025. Primeiro prazo de data de cargo en conta o 3 de novembro de 2025 e o segundo prazo o 22 de decembro de 2025. Prazo de presentación de solicitudes de domicilización dos sistemas ordinarios, o primeiro pago ou domicilización do sistema especial de pagos, en fracciones ou pagos, se procederá a presentar a solicitude de domiciliación ao longo de todo o exercicio, entendéndose que xurdirá efectos para o ano en curso sempre que para o imposto de vehículos se presentase antes do 15 de maio de 2025 e para a taxa de lixo evado se presentase antes do 15 de outubro de 2025. En caso de presentarse en datas posteriores, as solicitudes teránse en conta para o exercicio 2026 e seguinte. O pagamento realizarase a través das entidades de crédito coas que teñan concretado a prestación de servicio de cobro e se sinalan nos recibos que se emitan en todo caso. Incluirán al menos dúas. E segundo, someter o devandito calendario a información pública con publicación no boletín oficial da provincia e tabuleiro de anuncios do Concello a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Moitas gracias.
Gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Non ten intervención. BNG. Sí, bo día, boa tarde a todas e todos. Se me permiten felicitar polo traballo feito ao CIN. É un día especial polo tráxico, que sigan traballando e tamén o goberno que siga nesa liña apoiando o CIN e tamén a Alicia pola performance que nos fixo. Sobre o asunto, só dicir unha cousa, o que digo normalmente, tamén o dixen na comisión, que se publicite na web e nas redes sociais do Concello a publicación do calendario e tamén cando se inicie o período, porque a veces non chegan as cartas ás casas porque se traspapelan, cando se inicie o período de pago tamén que se anuncie nas redes sociais do Concello. Vale, moi ben, moitas gracias. Entonces procedemos á votación. Abstencións, votos en contra, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é o expediente 4714/2023, bonificación ou exención tributaria. Pasou por comisión informativa. Dictaminada na comisión pasada de Facenda. Algúnha explicación, Sara, a concelleira de Cultura? Boas tardes a todos e a todas. Aproveito que teño a palabra para darlle a noraboa tamén ao CIN e ao meu compañeiro Leo polos actos emotivos no día de hoxe. O que traemos neste punto é a concesión da bonificación do imposto do IBI regulado no artigo 10.3 da nosa ordenanza fiscal para as seguintes asociacións: a Asociación de Veciños Santa Valla de Mos, o Centro Cultural e Social de Erville, a Asociación Veciñal e Cultural Ledicia, a Asociación de Veciños Nosa Terra de Pereiras e a Asociación de Veciños Celado da Parroquia de San Pedro de Cela. Polo que lles pediría o voto a favor, xa que polo traballo que fan as asociacións e que ademais é un traballo totalmente altruísta. Nada máis. Intervencións, Partido Socialista. Boa tarde, antes de nada quero sumarme aos agradecementos, darlle as gracias á rapazada que nos acompañou hoxe, tamén a Alicia, ás traballadoras do CIN e sobre todo pedirlle a toda a sociedade en xeral que nos escoite desde aquí que debemos facer unha reflexión sobre a sociedade que queremos, a sociedade que temos e intentar reconducir o problema que está a pasar. E sobre o tema que temos agora, que nos encontramos agora debatendo, dicir que volvemos a debater unha cuestión que ven todos os anos, que xa o falamos tamén na comisión, que hai que intentar reconducir isto, porque ano tras ano estamos facendo esta bonificación cun procedimento que se está facendo mal. As asociacións teñen que adaptarse ás circunstancias do procedimento e o Concello como administración ten a deber, a obriga de facer os seus procedementos de forma correcta. Por lo tanto, pedimos unha vez máis que se reconduza isto, que se intente cas asociacións chegar a un consenso para que se faga de forma correcta, que estamos a favor de que se lles dé a axuda ás asociacións, pero que as cousas teñen que facerse ben. Gracias, BNG. Sí, un pouco na mesma liña, tamén o comentamos na comisión, é unha bonificación que se teve todos os anos e todos os anos hai un informe negativo de intervención e tesorería porque hai procedimentos que non se fan ben. Antes de nada, unha cuestión que preguntei na comisión, que se dixo que se iba a ver, que na proposta do goberno non se levanta reparo do informe, non sei se é necesario ou non, porque tiñamos esa dúbida se había que facer levantar o reparo ou simplemente era Sí, non, a interventora me dixo que en cuestión de ingresos que non se levanta formalmente reparo. Vale, o sea que non é necesario facer un levantamento formal. Ben, dito isto, estánse facendo as cousas mal, xa dixemos en varias ocasións que había que modificar a ordenanza para que pudera o prazo acabar antes, porque estamos aprobando a bonificación do ano 24, o sea, queda un ano, o ano 24. Teríamos que estar aprobando hoxe, ou como moi tarde, o mes que ven, a do ano 25. Entón, ademais, como ten os informes tanto de tesorería como de intervención, din que non se están cumplindo, ni se está tramitando ben, non podemos votar a favor, porque entendemos que teñen que vostedes reconducir a situación, facelo de outra maneira. Evidentemente, estamos totalmente a favor de que se lle axude ás entidades culturais e non imos votar en contra, evidentemente. Imos manter unha abstención
para advertir ao Goberno que, por favor, intenten, unha vez máis, facer mellor as cousas neste eido. Gracias. Ten a palabra a Conselleira de Cultura. Bueno, a verdade é que é moi fácil decir que están a favor de axudar as asociacións, pero aquí o que traemos non é unha broma, aquí o que traemos é a bonificación do 95% do IBI que pagan as asociacións. Por lo tanto, decir que estamos a facer algo mal porque algunha asociación non presentou unha memoria ou porque algunha asociación non está de alta nalgún requisito que se solicita, a verdade que eu non o comparto para nada. Estamos aquí para apoiar as asociacións e para axudalas en todo o que podamos. Por lo tanto, son moitos cartos para unha asociación, ten que afrontar o 5% do IBI e non o 100%. Por lo tanto, a verdade, creo que se equivocan, pero é a nosa opinión. Todo o noso apoio ás asociacións, ademais que as persoas que están nas directivas están de forma voluntaria e fan todo o posible para ainda por riba, solicitar, facer esta solicitude e pagar solamente o 5%. E nada máis. Gracias. Gracias. Benegá, Partido Socialista. Benegá. Sí, evidentemente, por iso que lle pedimos desde o primer momento é que se modifique a ordenanza para que se xa máis sinxelo e para que se poidan presentar as cousas dentro do plazo razonable. Si na ordenanza se permite que ata o 31 de decembro presenten a documentación, é imposible que algunha vez se cumpran os prazos, porque efectivamente teñen ata o 31 de decembro para presentar. Entón, o que primeiro que lle solicitamos é que se modifique a ordenanza. E por iso non votamos en contra, porque entendemos que é beneficioso para as entidades culturais. Por iso non votamos en contra. E a abstención é un toque de atención ao Goberno, é dicir, hai que reconducir a situación porque é unha situación que se repite moitos anos. E ao mellor hai que buscar outras fórmulas, outro como facelo, pero non pode ser todos os anos e da mesma maneira. Gracias. Bueno, pois se non quere decir nada máis a concelleira, vou a decir eu. O toque de atención tendríamos que darlle nós a vostedes, porque efectivamente, bueno, pois hai que facer unha ordenanza, mire, o que se trata é de que o Concello quere bonificar ese recibo do IBI que teñen que pagar as asociacións veciñais ou culturais que son as propietarias de un local. Eso é a cuestión. E efectivamente, pois non hai moitos concellos que fagan eso. E nós vímolo facendo desde hai bastantes anos. E son moitos cartos que o Concello deixa de ingresar, pero porque a cuestión é que son moitos cartos que as asociacións deixan de pagar, que é do que se trata. Xa nos gustaría ter un reparto de fondos para elas. Xa nos gustaría ter a posibilidade de ter un orzamento pois onde puderamos axudarlles para averías, para reparacións, para melloras do local, para actividades. Bueno, pois xa que non podemos facer eso, o que vamos a votar hoxe é que o Concello bonifique o IBI das asociacións que son donas de un inmoble no Concello de Mos. E non hai máis que falar que eso. Agora, o procedimento, que se pode mellorar, que se hai que facer unha ordenanza, intervención en quen se ocupa desto. E efectivamente, pois, cada ano traémolo aquí e o que se agradece por parte das asociacións é de que chega a tempo para que se lle poida bonificar, Gustavo. E todo o demais, pois, son historias. Toque de atención ningún. Toque de atención tendrían que darnos un toque de atención si isto non se estuvera facendo. Entón, sería darnos un toque de atención. Pero o importante é que co voto a favor do Partido Popular, unha vez máis, só co voto a favor do Partido Popular, as asociacións de Mos non pagan IBI. Esta é a realidade, vostedes abstéñense. Ainda podían votar en contra, era o que faltaba. Pero absténdose, eso de estar na oposición e non mollarse, pois está moi ben, efectivamente. Bueno, pois procedemos á votación deste expediente que é precisamente a bonificación ou a exención de Celado. As asociacións que solicitaron, pode repetir? Si, a Asociación de Veciños Santa Valla de Mos, aparte, bueno, non vos dixen o importe, pero son importes importantes, porque a Asociación de Veciños Santa Valla pois ten un importe casi de 600 euros, o Centro Cultural e Social de Erville 836 euros, a Asociación Veciñal Cultural Ledicia de Mos 463 euros, a Asociación de Veciños Nosa Terra de Pereiras casi 1.500 euros, a Asociación de Veciños Celado 528 por un lado e 163 polo outro. Gracias. Procedemos entonces á votación. Votos en contra, abstencións. Benegá, votos a favor. Partido Popular e Partido Socialista queda aprobado por maioría.
Procedemos agora ao punto número 4, que é o expediente 3860 do ano 24, nomeamento como xuíz de paz sustituto do Concello de Mos. Tamén foi a comisión informativa. Dictaminado en comisión informativa de réxime interior do pasado mércores. Ten a palabra o concelleiro voceiro. Sí, vamos a pasar a proposta para votación. Visto o escrito remitido pola Sala do Goberno do TSJ de Galicia do 18 de setembro de 2024, Registro Municipal de Entrada 2254, polo que se solicitou que o Concello inicie o expediente destinado ao nomeamento de xuíza de paz sustituta da provincia. Providencia da Alcaldía da data 26 de setembro de 2024. Iniciouse o expediente en cuestión coa remisión dos anuncios preceptivos. Para unha vez rematado o prazo, as presentadas solicitudes polos interesados se somete a expediente de acordo de pleno. De conformidade co disposto no artigo 5 do Regulamento 3 de 1995, do 7 de xuño, os xuíces de paz remitiuse o anuncio ao Boletín Oficial da Provincia e editos do tabuleiro de anuncios do Concello, e ao Xulgado de Primeira Instancia e Instrucción do Porriño, ao propio Xulgado de Paz de Mos. No Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra, número 193, en data 3 de outubro de 2024, publicouse o anuncio polo Concello polo que se abría o prazo de 15 días naturais para que as persoas que estivesen interesadas e reunindo as condicións legais solicitasen ser nomeadas xuíza de paz sustituta deste Concello. Dentro do prazo habilitado ao efecto, presentaronse as seguintes solicitudes. Sara Luana Ríos Vilariño. De acordo co disposto no artigo 101 da Lei Orgánica do Poder Judicial, os jueces de paz e sustitutos serán nombrados por un período de 4 años por la Sala del Gobierno del Tribunal Superior de Justicia correspondiente. El nombramiento recaerá en las personas elegidas por el respectivo ayuntamiento. Procede que el Pleno do Concello efectúe la elección e remite o resultado ao Tribunal Superior de Justicia para o seu nomeamento. Visto o informe de Secretaría, data de 31 de outubro de 2024, tendo competencia o Pleno para a adopción do acordo correspondente á elección do xuíza de paz sustituta, que deberá ser adoptado por maioría absoluta do número legal de membros da corporación, ao haber o disposto nos artigo 22.2 da Lei 7.1985, 101.2 da Lei Orgánica 6.1985 e artigo 6 do Regulamento de Xuíces de Paz. A vista do exposto e do informe Secretaría para o ditame de comisión informativa, se propón, primeiro, elexir a dona Sara Luana Ríos Vilariño para o seu nomeamento como xuíza de paz sustituta do Concello de Mos polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Segundo, dar traslado do presente acordo ao xuíz decano de Porriño que levará á Sala de Goberno do TSJ de conformidade co disposto nos artigos 101.3 da Lei Orgánica 6.1975 e 1 de xuño do Poder Judicial e artigo 7 do Regulamento 3.1995 do 7 de xuño dos xuíces de paz. Gracias. Intervencións? Non hai? Procedemos á votación. Votos en contra, a favor. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto é o expediente 4925-2024, adhesión á central de contratación da FEGAN para a licitación dos servicios postais e telegráficos. Tamén foi a comisión informativa. Dictaminado favorablemente na pasada comisión informativa de réxime interior. Ten a palabra o concelleiro portavoz. Ben, pasamos a proposta de acordo para o pleno da adhesión á central de contratación da FEGAN para a licitación dos servicios postais e telegráficos. O 31 de decembro, finalizado o convenio que a FEGAN asinou no ano 2010 ca Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos, en virtude deste convenio, o Concello de Mos estáse a beneficiar da facturación mensual de importantes descontos en servicios postais e, na maioría dos casos, da recollida personalizada, como trasladan dende a FEGAN, o convenio non pode ser prorrogado. Visto o informe de Secretaría de data do 15 de novembro de 2024, en consecuencia, tendo en conta o disposto no artigo 228 da referida Lei 9/2017, e sendo de interese para a entidade a utilización da central de contratación da FEGAN, sen persuizo dos acordos que con posterioridade haxan de adoptarse polos correspondentes órganos competentes en uso das facultades que me atribúe a normativa vixente, propoñemos ao Pleno a Corporación que adopte os seguintes acordos. 1. Adherirse á central de contratación da FEGAN en fin de poder contratar os servizos postais e telégrafos que sexan contratados pola mesma. Adherirse ao contrato centralizado de servizos postais e telegráficos celebrado por dita central de contratación durante o prazo establecido no mesmo, incluídas as prórrogas que eventualmente se acorden, comprometéndose a adquirir a suministración ou os servizos
postais e telegráficos que a Central de Contratación da FEGAN vai adquirir nos mesmos termos e condicións de adxudicación do contrato. 3. Emitir o correspondente documento de compromiso de reserva de crédito conforme a estimación de prezo de servizo para a entidade que se recolle nos pregos de cláusulas administrativas. 4. Con relación á adhesión específica ao contrato centralizado de servizos postais e telegráficos, o Concello de Mos obrígase a designar un órgano ou persoa de contacto para manter as comunicacións que procedan ca Central de Contratación da FEGAN, así como notificar calquera modificación que se produzca naqueles nome, apelidos, cargo, teléfono e correo electrónico. B. Proporcionar á Central de Contratación da FEGAN canta información de documentación lle sexa requerida en relación coa execución dos servicios contratados. C. Poñer en coñecemento da Central de Contratación da FEGAN as demoras nos prazos de entrega, defectos na prestación dos servicios ou calquer outro incumprimento total ou parcial relacionado co contrato para a adopción das medidas oportunas. D. Realizar a recepción dos servicios e efectuar o seu cargo nos termos contemplados no contrato. E. Relación e facturación proporcionar os seguintes datos que sexan procedentes relativos á oficina contable, órgano xestor e unidade tramitadora do Código DIR. F. Comprometerse a actualizar calquer dato de contacto ou facturación en canto se produza. 5. Facultar a alcaldía para a formalización de cantos documentos sexan precisos para a efectividade do presente acordo. 6. Remitir os presentes acordos a FEGAN para os efectos oportunos. A adhesión á Central de Contratación da FEGAN será efecto a partir do día seguinte da toma do presente acordo e manterá a súa vixencia indefinida en tanto non se modifique o denuncie ou resolva por voluntaria de dúas partes. Gracias. Intervencións non hai? Vale, pois votamos votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 5074-2023, contrato de servizo de axuda do fogar do ano 2024, aprobación do expediente da contratación do servicio que foi a comisión informativa dictaminada na Comisión Informativa de Contratación do pasado mércores. Ten a palabra a Concelleira de Política Social. Hoxe traemos a pleno a aprobación dos pliegos técnicos e administrativos para a contratación do SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, co obxectivo de poder contratar unha empresa que preste este servicio nos fogares mosenses. Este é un dos contratos máis importantes do noso orzamento, xa que a cantidade ascende a 1.592.178 euros, o que supón aproximadamente entre un 16 e un 20% do noso orzamento anual. Márcase unha duración do contrato por un prazo de 2 anos, desde a data do inicio da actividade, podendo ser prorrogables despois anualmente. Este, ademais, é un contrato, como saben, é un contrato delicado, un contrato sensible e un contrato tremendamente indispensable, xa que con el ofrecemos os cuidados e os servicios aos nosos maiores, ás nosas persoas dependentes, nos seus domicilios. Este, como saben, é un recurso moi demandado nun concello rural como o noso, xa que, como indicaba antes, os usuarios poden ter a atención que precisan nos seus domicilios, sin ter que moverse, sin ter que desplazarse, poder seguir na súa casa coas súas familias, no caso dos que non viven solos, e tamén no caso das persoas dependientes que viven solas, poder estar no seu domicilio. Quero en primeiro lugar, polo tanto, darlle as gracias a Carlos polo seu traballo para poder sacar adiante o pliego administrativo e tamén, por suposto, darlle as gracias ao persoal do meu Departamento de Política Social para sacar adiante os pliegos técnicos, as traballadoras sociales, a Begoña, a Sandra, a Xan, neste caso, como coordinadora do SAF e responsable da elaboración dos pliegos, a Loli, que ademais, como saben, é a coordinadora do servicio do SAF desde fai moitos anos. A Loli amparan 34 anos de traballo ás súas costas, polo tanto, toda unha trayectoria que apoia a súa experiencia, a súa visión en relación ás necesidades deste servizo. Realiza un seguimento continuo da adecuación dos servicios ás necesidades das persoas usuarias e, ademais, exixe sempre modificacións pertinentes, avaliando sempre o cuidado deste servicio. O que supón, por todo isto que dixen de Loli, supón toda a confianza deste goberno ante estes pliegos técnicos. Nestes pliegos técnicos recóllense criterios sumamente importantes como a posta en marcha do servicio, a organización funcional, a organización dos recursos humanos, os protocolos, as incidencias, as sustitucións, que é un tema delicado e importante, a detención das necesidades e as urxencias, que tamén surxen moi a menudo.
Este pliego administrativo marcamos un coste de hora IVA incluído en 23,38. O obxectivo que perseguimos con este pliego pois é contratar a mellor empresa. Como saben, na anterior contratación presentáronse 12 empresas, non sabemos cantas se van a presentar nesta ocasión, pero pensamos que van a ser moitas, e o noso obxectivo con estes dous pliegos pois son que podamos contratar a mellor das empresas, e unha empresa que respete os 3 pilares básicos que para nós son fundamentais: o cuidado dos usuarios, o cuidado impecable dos usuarios, a atención ás familias e, por suposto, respetar os dereitos laborais das traballadoras. Polo tanto, pedirlles o voto favorable para estes pliegos para que podamos empezar a contratar canto antes. Nada máis, gracias. Gracias, Sara. Partido Socialista. O que estamos a debater agora é un documento técnico e, evidentemente, queremos que saia adiante porque temos que contratar este servizo. Non podemos seguir como ata agora mesmo, que estábamos pagando as facturas que iban vindo, pero é un servizo que necesita estar contratado, necesita ter o seu procedimento feito de forma rigurosa. Vamos a votar a favor de que se licite e de ter ese contrato en vigor, pero tamén hai unha serie de cuestións relativas a este servizo que tamén temos que falar sobre elas, que xa se falaron aquí moitas veces, pero que, como a concelleira acaba de dicir, é un servizo moi importante, dos máis importantes do noso concello, e hai cuestións que pois a veces parece que non se están tendo en conta. O Concello non ten a competencia de sacar adiante este servizo. É unha competencia de outra administración, neste caso é unha competencia da Xunta de Galicia. Non nos delegan a competencia. Se nos delegasen a competencia, tiñan tamén que darnos a financiación, o financiamento para facer fronte a esa competencia. O único é que nos trasladan a execución do contrato e tan só se van a facer cargo de 12 euros. Deses 23,8 euros que a partir de aí vai a sair o contrato, o prezo hora, a partir deses 23 euros a Xunta vaise facer cargo de 12 euros. Dos outros 12 euros temos que facernos cargo dende o Concello e as familias que teñan que asumir unha parte deste custe. É dicir, a Xunta de Galicia debería de ter un pouco máis de implicación social sabendo o servizo que é, e debería de ter implicación real a hora de pois axudar co financiamento deste contrato, porque o que implica que o Concello teña que asumir este custe e que ten que deixar de atender outras cuestións que, como aquí xa se dixo moitas veces, ao final o orzamento do Concello é moi limitado. E se aínda por encima nos temos que facer cargo das competencias que non son nosas, pois moito máis limitado aínda. Tamén se dixo que esperamos que a empresa licitadora, a empresa nova, cumpra con todos eses requisitos, que se faga cargo dos usuarios da mellor forma posible, que atenda as traballadoras da mellor forma posible, porque o 100% das traballadoras son mulleres que tamén deberíamos de ter en conta, porque é verdadeiramente injusto nalgúnas ocasións como se lle tratan, e vendo a relación de custos que pretendía presentar a empresa que está agora ofrecendo o servizo aínda máis, porque o persoal de oficina, os coordinadores, teñen, parece ser, un salario de 35.000 euros anuais. Había un xefe de administración, un administrativo, que pretendían xustificar o seu salario de 50.000 euros anuais. Sen embargo, as persoas que se encargan, que son a base dese servizo, non superan os 25.000 euros anuais. Tendo loitas continuas
porque non se lle quere cubrir os desprazamentos, non se lle queren atender moitas das súas reclamacións. Xa falamos na comisión, pero que temos que volver a decirlo aquí para que se tome conciencia de que as empresas que se encarguen de dar este servizo teñen que tomar conciencia de que están dando un servicio social, que teñen que atender da mellor maneira posible os usuarios, pero que tamén teñen que respetar a esas traballadoras que son o pilar dese servizo. E parece que neste caso as empresas e sobre todo esta empresa buscaba o beneficio económico, como é lóxico, como fan todas as empresas, pero sen atender moitas veces esas reclamacións, eses dereitos das traballadoras. Esperamos que nun futuro a situación se reconduza e facer fincapé en que non só vamos a ter que asumir o custe hora deste servizo, porque hai traballadoras do noso concello que tamén se dedican en corpo e alma ao control do mesmo. Por tanto, ao final, o custe para o concello é superior. Está claro que deberíamos exixirlle a Xunta de Galicia máis implicación. Continuo despois, gracias. Gracias, Benega. Boa tarde a todos e a todas. Antes de entrar na valoración dos pregos, en concreto, como xa se dixo, quero recalcar que este é un dos contratos máis importantes que vai aprobar esta corporación, non só a nivel cuantitativo, sino tamén da importancia do servicio que presta. Este servicio debería estar integrado na atención primaria e atención a dependencia xestionado directamente dende a Xunta de Galicia, que ten competencia nas dúas materias. Mais eles desenrolan a normativa, conceden o dereito ás persoas usuarias do servicio, entre outras moitas cousas, pero derivan as xestións aos concellos. E o peor é que nos orzamentos da Xunta de Galiza deste ano podo decir que non se vai a subir apenas a este servizo do que os concellos ahora mismo con estes pregos nos estaríamos pagando a metade dun dos servicios máis importantes que está prestando o concello neste momento. Con respecto aos pregos, melloráronse moito con respecto aos pasados, pero con todo perdemos unha grande oportunidade de conseguir con eles, ademais de dar un servicio de calidade ás persoas usuarias, poñernos ao carón das traballadoras do servizo, do que a maioría son mulleres e son veciñas de Mos e quedan unha vez máis invisibles para a administración, porque o servicio susténtase grazas ao traballo destas mulleres que prestan servicio esencial e pola contra ocupan o derradeiro chanzo da precariedade laboral. Estas traballadoras, estas veciñas representan como ningunha o champe gañento sobre o que recae a violencia machista institucional e a falta absoluta de políticas que leven o traballo dos coidados ao valor social e económico que se merece. Esta corporación ten obriga de poñer os medios ao seu alcance para mellorar as súas condicións laborais, pero repito, estos pregos quedáronse cortos. Paso a explicar o porqué e as melloras que nós creemos, unha vez faladas coa representación das traballadoras, que se deberían incluir. Un dos principais problemas do sector, e neste caso pódese ver de forma máis clara nos pregos, é que apenas 4 das 59 auxiliares que van a ser subrogadas teñen contrato a xornada completa. Esta situación podería mellorarse con incluir nos pregos dentro das prescripcións técnicas, por exemplo, que un 50 ou un 60% das auxiliares tuveran xornada completa. Outro dos puntos fundamentais ao noso entender é que o Concello como contratista ten que garantir a protección da saúde física e mental, así como da prevención de risco das traballadoras, porque neste sector, por desgracia, as medidas de prevención son prácticamente inexistentes e as traballadoras entran soas nos domicilios dos usuarios, moitos dos cales viven sós, polo que existen numerosos riscos que poden traer graves consecuencias para ela. Atendendo a isto, e sen perxuízo de que os protocolos de risco os teñen que levar a cabo as empresas, nos pregos podería obrigarse, ademais de ter os protocolos, formación, etc., a que durante a primeira visita da alta das persoas usuarias sexa obligatoria unha avaliación do risco ergonómico e psicosocial do fogar, determinando así as medidas necesarias que podría haber para a prestación do servicio e minimizando así os posibles riscos. Nos relativos medios materiais se establece que a empresa ten que ter un local en Mos ou en concellos limítrofes. Neste momento están desplazándose á granxa, un desplazamento que, ademais de ser fora do seu horario laboral, lle supón uns custos, así que coa extensión que ten o concello,
estaría ben establecer que sí que o local tuvera que ser aquí no propio Concello. E para concluir, rematamos cun aspecto que a noso entender nos parece o máis grave, e que non se contou con elas para redacción dos pregos, non se citou o comité de empresa para unha reunión para coñecer as súas propostas e problemáticas, tendo o propio comité que presentar por rexistro un documento coas propostas de melloras e que non se tiveron en conta para a realización dos pregos. Así foi como nos lo trasladaron. Pero, pola contra, no apartado dos pregos denominado penalidades, si se recollen 14 faltas de incumplimentos imputables ás traballadoras e, lamentablemente, que únicamente para a realización dos pregos vos preocupades do seu traballo e para establecer un réximen sancionador. E o peor é que nese réximen sancionador de penalidades non aparece ningunha falta que poida cometer a empresa, como, por exemplo, que non se aplique o convenio colectivo ou incumplir as responsabilidades de formación ás que están obrigadas, non aplicar protocolos, etc. A vista disto, e sen perxuízo de que nos entendemos que é un contrato moi importante que vai a sair adiante, a modo de toque de atención para o próximo contrato e para ter en conta as empresas que se van a contratar, este grupo vai a abster da votación. Moi ben, moitas gracias. Vamos co segundo toque de atención, concelleira. Ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, voulle contestar ao Partido Socialista. Por suposto que sabemos que as competencias do SAF pois non deberían ser directamente dos concellos. Deberían ser das comunidades autónomas e incluso do Goberno Central. Todos deberían implicarse no SAF, porque é algo necesario para os nosos maiores e os nosos dependientes. Pero o que vimos a aprobar son os pliegos, que, polo tanto, nos temos que asumir este servicio e non podemos deixar os enfermos, os dependientes e os maiores sin este servicio. Polo tanto, respecto a este tema, o que queremos é aprobar os mellores pregos para, como lles dixen antes, contratar a mellor empresa. Respecto ao que me decía Sara de que non nos reunimos cos sindicatos, creo que vostedes, a oposición, solicitaron unha mesa de seguimento do SAF, que nós non tiñamos por que facela, pero que fixemos o día 10 de setembro. Acudiron os dous grupos políticos, lles demos os pliegos nos que estábamos traballando e hasta o día de hoxe non tuvemos ninguna suxerencia pola súa parte, nin do Bloque, nin do Partido Socialista. Sí que recibimos os sindicatos que nos solicitaron, inda que non estamos na obriga, porque lles recordo que non son sindicatos do Concello, son sindicatos da empresa, pero que sí que é verdad que nós queremos saber as necesidades das traballadoras e mellorar o pliego tamén para o beneficio delas. Por lo tanto, a recibimos, tuvemos unha reunión onde estuvo Loli, estuve eu, estuveron as traballadoras do sindicato que solicitou esta reunión e presentaron, aí acordamos de que presentarían por escrito as suxerencias. Aí acordamos nesa reunión que presentarían por escrito as suxerencias. As presentaron os técnicos, Secretaría e Política Social valoraron as que legalmente podíamos recoller nestes pliegos, porque hai algunhas que legalmente non podemos recoller. O sea, que é a empresa quen ten que negociar coas traballadoras, non o Concello. Por lo tanto, todo o que sí que podemos recoller está aquí nos pliegos recollidos. Por lo tanto, creo que melloramos respecto ás traballadoras tamén nalgúns puntos. Por exemplo, algo que solicitaban moito e que había algunhas queixas era que por moitos domicilios pasaban constantemente varias auxiliares e que repercutía tamén nelas, non? Porque tiñan menos horas de contrato. Vai a puntuar garantir os cambios mínimos de asignación do persoal auxiliar co fin de evitar pois isto, de que lles perxudique a elas e tamén que lle perxudique ao usuario, non? Porque ao final unha persoa maior pois se desorienta, se altera e ademais as familias non teñen unha intimidade, porque non é o mismo ter de luns a venres dúas auxiliares que ter 4. Por lo tanto, iso é a primeira vez que nestes pliegos vai a puntuar. Creo que favorece tamén as traballadoras. E outra cousa que vai a puntuar é a zonificación das traballadoras. O que pedimos tamén é que se están en 3 domicilios, pois que sean o máis preto posible, que non teñan que desplazarse de un domicilio de Cela pois a un domicilio de Dornelas, por exemplo. Creo que son cousas superimportantes e que melloran moitísimo os pliegos. Ademais tamén lles comunico que, bueno, imagino que xa o saben, pero que tamén melloramos estes pliegos con dúas cousas sumamente importantes, que é o acompañamento dos maiores ao centro de saúde ou ao médico, cousa que hasta ahora non se estaba facendo e que tamén nos parecía superimportante, está recollido nos pliegos, que as propias auxiliares poidan acompañar os maiores cando teñen unha cita médica
porque viven solos ou porque a familia non pode... Ai, perdón. Bueno, pois continúo despois. Sí. Partido Socialista. Está claro que non podemos deixar os usuarios que é un servizo necesario, iso tamén o dixemos todos os concelleiros, pero iso non quita que non teñamos que reclamar a implicación de todas as administracións e podemos reclamarlle a Xunta, claro que lle podemos reclamar a administración central, o goberno central, pero que neste caso a Xunta é quen ten e quen debería de asumir esta competencia, xa que sí que se lle trasladan fondos para as súas competencias. A nós, como Concello, non se nos traslada o financiamento para asumir competencias que non son nosas. E senón, pois a Xunta que delegue a competencia nos concellos, que diga que non é capaz de asumir esta competencia, que delegue a competencia e que nos traslade a financiación. É outra opción que non se está facendo, é outra opción. Nesa comisión de seguimento que acaba de decir, se nos convocou, sí, nos la dixeron fai meses que se iba a organizar unha comisión de seguimento, preguntamos en varias ocasións cando se iba a convocar, como estaba, falamos co persoal de servizos sociais, tamén preguntándolle en que punto estaba a redacción deses pliegos, pero nesa comisión non se nos deron os pliegos. Nos non podemos facer propostas cando os pliegos os recibimos para a comisión. Entonces, o tempo é moi limitado. E facer propostas en base a un documento tan técnico, nos podemos facer peticións, que é o que estamos facendo durante todos os anos, e tamén son as mesmas peticións que fan as traballadoras do servizo, que claro que se lle poden escoitar as cales son as súas reclamacións, porque a empresa claro que terá que negociar con elas, pero o Concello tamén pode escoitalas nun intento de mellorar o máximo posible ese servizo, porque hai que escoitar a empresa, hai que escoitar os usuarios, hai que escoitar as traballadoras de servicios sociais e hai que escoitar tamén a quen está prestando e quen está levando os domicilios ao servizo. E as traballadoras é pois un pilar que hai que escoitar e hai que coñecer de primeira man cales son as súas inquietudes para tamén saber en que se podería mellorar. En definitiva, esperamos que o próximo contrato, a empresa que vai a xestionar o servizo do SAF en Mos, se implique tanto cos usuarios, co Concello, cas traballadoras, dea o servicio o mellor posible e intentar facer do servizo do SAF aínda un pilar máis grande do que xa é. Gracias. Sara? Dende logo que os pregos con respecto aos anteriores melloraron un montón, se incluíron un montón de modificacións e avances ao respecto tanto da prestación como o servicio e de incluso melloras para as traballadoras, neste caso, que prestan servicios. Como xa dixe, o Concello está soportando competencias impropias con este servizo, uns gastos impropios, pero como é lóxico, un servicio tan esencial para a vida das veciñas e veciños ten que darse nas mellores condicións. Pero para isto tamén hai que ter en conta as traballadoras, que curiosamente tamén son veciñas de Mos, e se podemos garantir con pequenos engadidos como os que anteriormente indiquei, que as súas condicións laborais sexan dignas, se podemos garantir a súa protección laboral e a súa protección na prestación de servicios, temos a obriga de facelo. Porque desas cuestións que nos trasladaron as traballadoras, de moitas máis que nos trasladaron, destas cuestións que nos aquí plasmamos, hai que engadir que son as máis factibles e que nos nestes pregos sí que poderíamos telas incluído. Cuestións que se engadiron outros pregos de outros concellos, como por exemplo no Concello de Pontareas con respecto agora xa non... Unha das que dixen anterior, o Concello de Pontareas, por exemplo, se engadiron nos últimos pregos que saliron fai un par de meses. Polo tanto, temos a obriga de mellorar as condicións non só do servicio, sino tamén das persoas que traballan nel. Gracias. Para rematar, entonces, Sara, ten a palabra.
Eu creo que o resume é bastante sinxelo. Actualmente son beneficiadas deste servicio 92 familias, todas elas con 94 horas ao mes. Como saben, antiguamente pois, tiñan 70 horas ao mes, isto superouse a 94, o que supuxo que moitas familias que tiñan o servicio de luns a venres pois o podan ter de luns a domingo. Victoria, a verdad que non me sorprende que veña vostede aquí coa bandeira de todo é culpa da Xunta, pero a verdad é que diga que non lle demos os pliegos, que non sei que, si vostedes non pasaron por servicios sociais ata día de hoxe a preguntar algo do SAF, pero que me ven a contar que non lle demos os pliegos? O que hai que preocuparse. O que hai que preocuparse é ver como funciona o servicio. Non me diga que non, porque é así. Porque yo preguntei aos técnicas, por favor, Victoria. Xa lle dixen, ven aquí a decir que non escoitamos as traballadoras. Non hai ninguén neste concello que sepa máis as necesidades das traballadoras que Loli, porque están continuamente en contacto con ela. Loli, cando chega ao concello, o primeiro que fai é ler as incidencias do SAF e queda todo recollido aí. O sea, Loli é a persoa que mellor sabe as necesidades que teñen as traballadoras. O que pasa é que hai algunhas cousas que non podemos recoller, porque son negociacións entre a empresa e o concello. Recollemos todo o que podemos para melloralos. E como xa lle dixen antes, ao noso obxectivo son os 3 pilares que lle dixen antes: o cuidado dos maiores, a atención ás familias e, por suposto, as traballadoras, que se cumpla con todo o relativo aos seus dereitos de traballo. Algo a destacar neste contrato, que non quería rematar sin decilo, é que a parte económica esta vez pois non puntúa máis que os pliegos técnicos. Era algo que viñamos falando e que era sumamente importante, e que son 65 puntos a repartir, 30 vanos a ter a parte económica, 35 a parte técnica, e lles aseguro que por parte do persoal de servicios sociais van a estar minuciosamente vendo que a empresa que se presente cumpla. Que se presenta unha empresa xa nova ou xa con experiencia e non cumple, pois evidentemente se rescinde o contrato e se volve a sacar, pero é o noso obxectivo que a empresa cumpla o 100% con estes pliegos. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sara. Eu quero rematar dándolle as gracias a todo o Departamento de Política Social encabezado por Loli, porque foi un traballo extraordinario, e tamén quero en ese agradecemento incluir a Carlos e a interventora. Entre todos foron capaces de traer estes pregos técnicos, que parece que estamos a falar aquí dun documento político. E este é o contrato máis importante que ten o Concello de Mos. Coa cuantía, pois habrá contratos que lle superen, pero estamos a falar de cuidar as persoas que máis o necesitan. Eu me sinto moi satisfeita de poder traer de novo, unha vez máis en tempo e forma, este contrato de 1.592.000 euros que se van a dedicar a atender as persoas que o necesitan do noso concello, e que en total van a ser 64.800 horas anuais, que son 5.400 horas mensuais, que son a atención de preto de 100 usuarios e que é a contratación de preto de 56 auxiliares. Estou convencida, como dixen moitas veces, que somos un concello punteiro na provincia de Pontevedra e en Galicia no que corresponde ao servicio de axuda no fogar, na cuantía e no propio servicio en sí. Me doe tremendamente escoitar a Sara e a Victoria falar de cuestións como as que anotei. As condicións laborais non son dignas. Cuestións como que están sin atender os dereitos das traballadoras. Eu eso non o vou aceptar. E deberían medir moito o que dicen, porque estamos no pleno municipal de Mos. Isto consta en acta. E estamos a falar da contratación de unha empresa a partir de que os pregos hagan a licitación para prestar un servicio que ten a obrigación de cumprir todas as medidas legais que ten que cumprir e que se cumpriron hasta ahora. Por lo tanto, ambas as dúas e os seus grupos lle digo que conteñan as palabras, que para salpicar o equipo de goberno se están metendo no medio a un montón de persoas que deixan de facer as súas funcións, parece. Vostedes saben quen controla ese servicio? Loli. Vostedes saben quen sigue ese servicio? Loli. Vostedes, si saben eso, como é posible que derramen aquí unha serie de afirmacións como estas? É moi duro, o que vostedes dicen aquí. E o que este escoitando, pois igual pensa que no Concello de Mos as cousas non se vixilan, que non se fai seguimento. É injusto, porque eu me sinto super orgullosa de toda esa xente que está en servicios sociales, pero Loli especialmente, que é a traballadora máis antigua desta casa en servicios sociales, que debe levar 3 décadas, e que leva exclusivamente ela o SAF,
que conoce a todas e cada unha das traballadoras, a todos e cada un dos usuarios, a todas e cada unha das familias. Temos unha xoia e un tesoro, esa persona, que o día que Loli se xubile e entre outra persona no seu lugar, bueno, pois tendrá que facerse o servicio porque o leva Loli. E efectivamente é unha sorte e eu me sinto tranquila. Por eso non vou aceptar o que están dicindo vostedes aquí con tal de ensuciar un pouco este punto. Este punto que unha vez máis toques de atención e nos abstenemos porque estamos en la oposición, pero os que estamos gobernando temos responsabilidades. E a verdade é que nas mellores mans deixamos este prego, que é o secretario, a interventora nas cuestións económicas e xurídicas e as cuestións técnicas nas mans da xefa do servicio, que estamos a falar de un prezo que efectivamente ascende a 23,38 euros hora. Pasamos de 17,04 a 23,38 e iso corresponde a un estudio de custes que se fixo e que fixo o Concello e a partir de aí, unha vez que se establece o precio, empezamos a falar de melloras. Melloras que son maravillosas, como pode ser o poder acompañar as persoas maiores ao médico, o Hospital Álvaro Cunqueiro ou o Centro de Saúde de Mos, que as auxiliares teñan permanencia, pois eu me poño a pensar, efectivamente, pois que non é agradable que as persoas que van a atender a un maior estén cambiándose cada semana de persoas e que eso non pode ser. Que as auxiliares sean o máis cercanas posibles a ese maior, non? O maior, a persoa dependiente. Que a empresa garantice que as auxiliares conten con todas as axudas técnicas e medios para poder facer o seu labor coas máximas medidas de seguridade. As axudas técnicas que aporta, pois, que ten que aportar a empresa, que son 17 camas articuladas con carro elevador, 15 grúas, 15 cadeiras de rodas para ducha, 10 colchóns, servicio de podoloxía a domicilio, servicio de limpeza de choque para os domicilios onde se necesitan, que por desgracia, pois, algúns o necesitan, bueno, e un largo etcétera. Este servizo, como ben decía a concelleira, pois que é o servicio máis importante, porque inda que non o sea económicamente ou é polo tipo de servicio que é, do que trata é precisamente de que as persoas estén, inda que sexan dependientes e moi dependientes, estén coa súa familia e permanezan no seu lugar habitual, que é a súa casa, e que non teñan que deixar a súa casa. Por lo tanto, era moi necesario traer aquí hoxe este contrato, esta licitación que arrancará na próxima semana, unha vez que salan publicados os pregos, e eu a ti tamén che quería dar as gracias, Sara, polo traballo deste documento que dice Victoria que é un documento tan técnico. É o documento que ten que traerse ao pleno, é un documento técnico, efectivamente, non é un documento político. É que precisamente estamos a orden, os políticos de Mos que estamos gobernando, hoxe estamos manifestándonos que estamos a orden do que nos piden. Isto é o que nos pide a traballadora social, o que nos pide a interventora e o que nos pide o secretario. E eu non me considero con capacidade para discutir nada do que hai aquí. En todo caso, eu estou a orden do que dicen as traballadoras. E iso é o que recolle Loli. O que dicen as traballadoras. Outra cousa moi diferente sean as negociacións que teña que facer unha empresa con unha traballadora. Pero nada de non escoitar, de non coñecer, de non falar. É que isto é falar por falar. O falar non ten cancelas. É un refrán de vello, non? Ahora, o que si lle digo a Sara é que cando fala de que os contratos hai que falar cos traballadores, voulle poñer un exemplo. Pois a verdade é que aquí se trouxo o contrato da recollida de lixo. Eu nunca lle escoitei a vostedes decir que se falara cos traballadores. A que non? Aquí se pasou de GESECO a Urbaser, de Urbaser a FCC, pero nunca escoitei... No, nunca, nunca. Por favor, nunca lles escoitei... Nunca lles escoitei decir que había que escoitar os traballadores. Bueno, remato dicindo que isto é un gran traballo e que, por suposto, eu tomo nota de cousas que se dixeron aquí, como espero que vostedes tamén tomen nota e manden o recado. Claro que non chega o que dá a Xunta de Galicia, claro que non. Claro que nos gustaría que non tuéramos que desembolsar unha parte deste servicio, que fose 100% transferido da Xunta de Galicia, os concellos. Pero que eu creo que vostedes non sei se non están documentados ou é que non lles interesa dicilo, pero vou a dicir eu, é que aquí hai un problema e que a lei de dependencia de Zapatero non lle transfire a Galicia o 30% do que ten que transferirlle.
Entonces, se vostedes fan o favor, lle dicen ao seu goberno socialista do Estado que lle transfira a Galicia o 30% que lle debe desde hai moitos anos. E a partir de aí, entonces, podrá poñerse á altura do que está a decir e os recados vayan para todas as partes. Eu asumo o que vostede me dixo. Ojalá a Xunta asumira máis competencia en isto, porque son súas as competencias. Pero vostede mande o recado que aquí o problema está que se temos que pagar 12 euros, pois é porque o goberno de Sánchez non transfire o 30% ao goberno de Rueda. E se o transferira, pois en lugar de pagar 12 euros, pois igual pagábamos 3. Esta é a realidade. Vamos a votar este prego, que é unha gran noticia, insisto no agradecemento que se lle trasladen a todas as persoas responsables de este traballo, que non foi pouco. Votos en contra, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Popular, Partido Socialista, queda aprobado por maioría. E procedemos ao seguinte punto, que é unha moción do BNG sobre a mellora da accesibilidade aos espazos públicos municipais do Concello de Mos. Ten a palabra Gustavo. Gracias, alcaldesa. Ben, a legislación en materia de accesibilidade cada vez é máis elaborada en atención ás persoas que teñen problemas de mobilidade para que poidan desenvolver o seu día a día dunha maneira autónoma e con menos atrancos posibles. Esta legislación, ao ser relativamente recente, non afecta en moitos casos a edificacións e espazos que teñen un certo tempo. Isto non é impedimento para que a administración, neste caso local, poida tomar medidas para adaptarse ás novas normativas e mellorar o servizo que lle presta a veciñanza. No caso do Concello de Mos temos varios exemplos de edificios públicos que carecen das máis mínimas medidas para a accesibilidade, sinadamente o edificio do Concello e o edificio de urbanismo, pois carecen de ascensor, espazos que non cumpren dimensións, etc. Alén destes edificios, tamén hai que estudar que os espazos públicos como prazas, xardíns, parques, deben de tamén adaptarse para que sexan máis accesibles. Inda que en algúns casos pode ser complexo ou incluso imposible, dado que algúns edificios están protegidos por seres patrimonio, é necesario elaborar un informe técnico para detectar esas eivas en canto a accesibilidade e na mesma liña presentar un plan de actuación para enmendar, corrixir ou presentar alternativas para poder ter uns espazos públicos accesibles para toda a veciñanza. Así mesmo, ese informe debería ser unha guía ou un libro branco do Concello para os espazos públicos municipais, actuais e futuros, pero tamén para o urbanismo en xeral do municipio, para que en actuacións presentes e futuras se poidan ir arraixando esas eivas en accesibilidade que temos na actualidade. Por isto, pedimos o acordo, o voto favorable de toda a corporación para o seguinte acordo. Elaborar por parte dos técnicos municipais un informe de deficiencias en materia de accesibilidade a edificios e espazos públicos municipais. Punto número 2, en base a ese informe, facer un plan de actuación para arranxar as deficiencias detectadas. Creo que a moción é bastante clara, entendemos que é unha moción necesaria, ben acaída. Non vou dicir que sea un toque de atención, pero entendemos que sí debe de tomarse en consideración por parte do Goberno e creemos que o primeiro é que se elabore un informe por parte dos técnicos que avalíen aqueles espazos, non só os edificios públicos, senón, como decía antes, prazas, etc., que se poida traballar en materia de accesibilidade. A todos nos ven a cabeza a Casa do Concello. Eu recordo un señor que me dice non hai ascensor, e digo, non, porque eu non podo subir escaleiras. Vale, o que a Casa do Concello é un edificio protegido por patrimonio do ano 43, se non me trabuco, entón a mellor é complicado. Urbanismo, igual. Por exemplo, o acceso ao CIN, a rampa que hai, que parece unha pista de esquí a veces, con mal tempo, aínda que non teñas problemas de mobilidade, é moi sinxelo esvarar. Entón aí tamén se pode traballar. Tamén falaba con Pepe na comisión o tema de prazas de discapacidade, que me dixo que estabades traballando niso. Entón, o importante é facer o informe, saber que temos e onde podemos actuar. E se hai posibilidade, a partir de aí traballar, pois, ao mellor a través de subvencións, tanto estatais, da Unión Europea, da Deputación, e creo que melloraríamos sustancialmente o Concello. Por iso pido o voto favorable de toda a corporación. Gracias. Partido Socialista. Empezar dicindo que vamos a votar a favor porque consideramos que é unha necesidade a revisión da accesibilidade no noso Concello, é unha necesidade. Fai un par de anos, na legislatura pasada presentábamos unha moción
neste sentido, pero non centrada nos edificios públicos, senón nas infraestructuras en xeral. Unha pena que o Partido Popular naquel momento votou en contra, e o que pedíamos era, pois, como se está pedindo agora, ter unhas nocións, que se establecesen unhas nocións para ter sobre a mesa a hora de facer as melloras, as humanizacións. E pedíamos que se fixese en colaboración con Cogami, porque así o falamos cos técnicos municipais e nos decían que os técnicos van a aplicar a legislación vixente en cada momento, pero que Cogami vai un pouco máis aló, coñece de primeira man como se deberían facer esas melloras, pode facer recomendacións, e os que técnicos nos dixeron que era unha proposta interesante, e así o plantexamos. Unha pena que naquel momento votaran en contra. Esperamos que, se esta moción sai adiante, pois que tamén se lle poida dar voz a Cogami para coñecer a súa visión das obras que se vayan a facer ou das que xa hai feitas, porque incluso Cogami préstase a todos os pregos que se vayan a sacar para licitar, a todos os proxectos que se vayan a facer, revisalos para tamén aportar a súa visión, a súa perspectiva, e que é unha cousa que consideramos que é moi interesante para o noso concello, porque vai a ser moito máis inclusivo. Esas obras, esas humanizacións, van a ser moito máis inclusivas. Evidentemente que cando se faga, se leva á práctica este estudo, se vai a concluir pois que as instalacións municipais necesitan, non é que necesiten unha reforma, é que necesitamos unhas novas instalacións municipais, como aquí xa se puxo sobre a mesa en moitas ocasións. Isto tamén o falamos na comisión. O concelleiro nos decía que non temos 5 millóns para facer un concello novo, e que non se trata de ter 5 millóns, e que pódese facer por fases, como xa pedimos en moitas ocasións, porque hai que empezar por ter os terreos, hai que continuar por ter o proxecto, e non é empezar de cero, é retomar algo que xa había nalgún momento, retomar aqueles acordos que a corporación daquel momento aprobou e todos votaron a favor de forma consensuada. Por tanto, non se trata de empezar de cero, trátase de continuar con algo, e trátase tamén de poñer sobre a mesa ideas para un concello de futuro, ideas para futuras humanizacións, e que sexan humanizacións, e que sexa un concello máis inclusivo, que sempre se pode facer. Decíamos na comisión, que se están poñendo parches. O concelleiro nos decía, sí, que estamos poñendo parches. Pois, nalgún momento, temos que deixar de poñer parches para reconducir esta situación. E pode ser agora, pode ser hoxe. Sin problema ningún, pode ser hoxe. Podemos reconducir a situación e podemos empezar a traballar noutro sentido. Así que vamos a votar a favor. Esperamos que saia adiante, porque é unha cuestión de necesidade, e o que pediríamos ao Goberno é que se chega a facer, que se contemple tamén a opción de traballar con Cogami, que teñen a man tendida. Gracias. Gracias. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo. Boa tarde a todas e a todos. Presenta o Grupo Municipal do ANG unha moción para a mellora da accesibilidade a edificios públicos, indicando que a normativa é relativamente recente nesta materia. Pois ben, a normativa de accesibilidade en Galicia xa comeza no ano 2000, con leis e con regulamentos que a desarrolan. Ordes ministeriais do ano 21 e algunha normativa de ámbito estatal do ano 23 amplían este marco normativo. Polo tanto, motivar unha moción pola existencia dunha legislación recente, aínda que ben intencionada, non é suficientemente justificable. O que si estou en disposición de dicir é que este goberno se incluía no seu programa electoral das pasadas eleccións o impulso dun plan integral de mellora da accesibilidade universal e a eliminación de barreiras. Por máis que leo no seu programa electoral, salvo erro pola miña parte, non aparece nada referente a este apartado. En calquera caso, benvidos a estas propostas.
Para darlle sentido e contido a esta materia, se levan adoptando medidas tales como a revisión das plazas de aparcamento para discapacitados, dos edificios administrativos, deportivos, garderías, cemiterios, colexios, parques e xardíns, para coñecer se están cobertas as necesidades deste tipo de estacionamento adaptado. O pintado de algunhas delas se leva realizando xa e en breve se realizarán as pendentes. Tamén na comisión informativa, como xa comentaron vostedes, falouse do caso particular da rampa do acceso ao CIM. O que podo dicir é que o concelleiro responsable dese departamento está estudiando cando menos a mellora dese acceso e proximamente se realizará a obra de adaptación. De igual modo, quero indicar que outra das cousas que se poden ver incluídas no mencionado plan de mellora de accesibilidade sería o establecemento dunha mesa municipal de diversidade funcional, que podería estar integrada por asociacións, como dicía Vitoria, como Cogami, afectadas polos sectores de discapacidade e que realizan a súa laboura no noso concello, podendo facer propostas e establecer calendarios de actuación. A maiores, habería que ter en conta a Comisión Técnica de Accesibilidade da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia como órgano de asesoramento. Certo é que hai edificios no noso concello no que resulta difícil realizar melloras de accesibilidade cumplindo estrictamente con toda a normativa, pero cando menos se está traballando para minimizar esa brecha funcional. Por último, nos acordos que presentan na súa moción indican a elaboración de un informe técnico municipal e que, en base a él, se estableza un libro branco para facer un plan integral de actuación en materia de accesibilidade. Pois ben, estes acordos sirven para apoiar e desarrollar a proposta que previamente presentamos, polo que non imos estar en contra. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Gustavo? Ben, alédome que non esteades en contra, porque polos paus que empezaxe a darme, me temía que ibades a votar en contra. Home, sí, poño na moción que é relativamente recente, porque en materia de legislación e de construción, falar das leis do ano 2000 é relativamente recente, sobre todo cando falas de edificios que teñen máis de 80 anos. Entón, me refiro a iso. E non me podrás negar que a legislación do ano 2000 non é a mesma legislación que hai agora. Agora, as aceras non son as mesmas que se prevían no ano 2000. Agora o que se recomenda son 2 metros, 2 metros e medio, ata 3 metros, para que abarque, por exemplo, en tema de accesibilidade, etc., que se abarque canto máis. Por iso, de relativamente recentes. Despois, que vostedes leven no programa electoral un plan integral e que van a facelo, bueno, pois os feitos. E non hai os feitos. Non hai os feitos. O programa electoral está moi ben. Está moi ben, e todos temos un programa electoral, pero hai que cumplilo. E nos entendemos que ara non se está cumplindo. Polo menos nos edificios máis importantes. Que eu tampouco quero montar esta moción, ou a intención desta moción non é entrar nun debate de tirarnos trastos. Creemos que o primeiro que debese facer é un informe técnico, que os técnicos digan todas as deficiencias que se poden detectar e que tamén digan se son subsanables ou non. Porque ao mellor estamos falando, no caso do Concello, pensamos que non, polas súas características, pero ao mellor os técnicos avalían unha solución posible. Pois a mellor modificación de oficinas, etc., etc. No caso da rampa do CIM, exactamente. Por exemplo, o tema de aparcadoiros. Recordo que hai un mes ou 2 meses falábamos na cemiterio municipal de Torroso, que non hai. Esas son medidas que se poden facer xa relativamente rápido, non hai por que esperar moito. E despois, sí, pódense facer un montón de cousas, pero nós entendemos o que pretendemos con esta moción é que haxa como ese libro blanco ou ese informe técnico municipal que nos diga o que hai. E a partir de aí podemos debatir se o estades facendo ben, se estades facendo todas as medidas posibles ou non. Pero para nós é moi importante que iso se faga. Gracias. Máis intervencións? Pepe? Ben,
O que se está facendo dende o ano 2000 en temas de urbanización se mantén todas as obras adaptadas a esa normativa, aínda que haxe edificios que teñan moita antigüedade e non teñen obriga de ser accesibles, si hai que poñer os medios para que cando menos, como mínimo, algo de accesibilidade podan ter. Hai edificios, como o edificio do Concello, no que é estructuralmente imposible. A parte de ser un edificio que está protegido, estructuralmente non sería posible facer ningún tipo de actuación en materia de accesibilidade, tanto por baños adaptados, como por rampas, como por rayos de xiro, etcétera, etcétera. Incluso as propias oficinas, por a cantidade de persoal e de mobiliario que teñen, ou se amplía ou sería imposible facer nada. En calquera caso, si estamos a favor de facer ese informe municipal, que os técnicos evalúen todos e cada un dos edificios, dos parques que teñen este Concello, xa veremos a forma de articulalo, pero pode ser unha forma positiva para seguir adiante con ese plan integral de accesibilidade como teamos nos programado. Gracias, Pepe. Gustavo? Nada máis que engadir, simplemente agradecer que creo que estamos nun punto de acordo de que é importante ou interesante ter ese informe e a partir dese informe vos traballar e nos pedir a través dese informe que traballedes sobre el, claro. E nos poñades como era toques de atención. O que si non lle vou a consentir a vostede que me diga podes empezar agora. Podemos agora facer un documento, pero que non vou a consentir que un grupo político lle diga a este goberno que se pode empezar agora a facer obras con humanizacións amplias, con eliminación de barreiras. Era o que me faltaba por oír, como se dice. Gracias, Gustavo. Votamos a favor, entonces. Procedemos á votación desta proposta que fai o BNG. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E pasamos a rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Socialista para formular as 3 preguntas. Boa tarde e noite a todos e todas. Queríamos comezar facendo unha puntualización que na legislatura pasada se facían concentracións na Plaza do Concello por cada vez que morría que asesinaba unha muller. Non sabemos por que se deixou de facer esas concentracións. Eran concentracións que daban a reflexión e que, pois, consideramos que estaría ben volver a retomalas. Sempre que nos manifestamos ou nos concentramos é cando nos manda un correo a FEGAN. É un pouco a norma que seguimos. A FEGAN avisa e nos convocamos. Máis preguntas? Vale. Queríamos falar do camiño do Marenco en Dornelas. Levan os veciños moito tempo reclamando uns cables de alta tensión que están moi baixos. Piden que se levanten ou que se tensen. Vale, tomamos nota. Vale. E por último, pois queríamos falar da Rans, onde está o túnel de Lata, aquel tramo de camiño que queda entre a Rans e o túnel de Lata. Debe ser un dos peores camiños que hai no Concello de Mos ahora mesmo. Facelle un arranxiño, pois, a ver, non hai moito tráfico en ese camiño, pero está moi abandonado. Bueno, pois ese camiño yo solicitamos a Fomento o pasado mes de julio para que o arranxen. E estamos esperando a ver se dan visto se o fan ou non, porque o que non pode ser é que todas as estradas e servizos que están ao redor da autovía nos digan que é competencia municipal, porque efectivamente cando se quere facer algo en determinadas vías de servicio e estradas e servizos ao redor da autovía, temos que pedir permiso e se consideran os propietarios desa estrada. Entón, esta é unha das que lle levamos no mes de julio ao Ministerio de Fomento. A mí me gustaría que o fixeran, porque non fan nada aquí en este Concello. Entón, polo menos estas cousas pequenas, pois me gustaría que o fixeran e aí estamos. Gracias. BNG? Ben, teño 3 preguntas, pero antes das 3 preguntas vou a facer a cuestión de sempre, que levo 8 meses esperando a que se me respondan as preguntas do recoñecemento extrajudicial. Sigue sin contestárseme. Entón, volvo a insistir por 8ª vez que se me contesten, por favor.
Con respecto a preguntas para este pleno, preguntei na Comisión de Facenda, aínda que non este a concelleira de Facenda hoxe, vou formular a pregunta igual, se xa se constituiu a Comisión Antifraude. Lle contestará a concelleira. Vale. Despois, tamén, se nos recoñecementos extrajudiciais, aos informes de intervención falaba de posibles fraccionamentos de contrato. Eu pedinlle que investigaran ese termo, porque estamos falando de algo grave. A pregunta é se investigaron algo deses posibles fraccionamentos de contrato que se sinalaban nos informes de intervención. Con respecto aos recoñecementos extrajudiciais. Cando este a concelleira, que, como todos saben, faleceu o seu sogro e hoxe tiñan o funeral e non estaba para estar hoxe no pleno, lle contestará a todo, pero vamos, os informes de intervención de hoxe son os informes de intervención de sempre, que nos advirten, pois, cando non hai crédito de se o contrato non está axeitado, quer dicir, é un informe de intervención como moitos informes de intervención, pero desde logo que os primeiros en facer todo o mellor posible somos nós. E me refiero, Gustavo, que vostede ten a súa disposición a interventora para facer as preguntas que queira, de por que se refiere no informe exactamente a ese posible fraccionamento. Nos tratamos de que todos os contratos vayan o mellor posible. Se algún contrato ten algunha puntualización, a interventora que yo explique ou a concelleira. Ben, eu non sabía que un familiar de Finara... Sí, pois me pido disculpas porque daba por feito que o sabían e entonces faleceu o pasado sábado, o sogro de Feli. Enterraron no domingo e hoxe era o funeral. Pois expreso as miñas condolencias públicamente, pero non tiña constancia. E por último... O pleno pasado, se non recordo mal, ou hai 2 plenos, comentaralle do paso de peóns da rotonda ao Costilleta, xa Evaristo comentoume que xa se pintou, pero bueno, é unha petición máis ben, que sí que se faga unha revisión dos pasos de peóns en xeral do Concello, porque hai moitos, sí que hai algúns que dependen de Fomento, como o que pasa por diante do Concello, pero hai outros que están moi borrados ou teñen mala iluminación, pois pegarlle unha volta a todos eles para que se repinten, porque é importante no tema de seguridade viaria. Nada máis, gracias. Bueno, pois gracias a todos e, bueno, pois este ano tocou pasar xuntos así o día 25 de novembro e vos agradezo a presenza tanto nas angustias como aquí no comenzo do acto antes do pleno. Insisto, creo que podo falar en nome de todos que as mulleres que temos no CIN e en política social son extraordinarias na súa entrega e o volcado hacia a xente que nos necesita. E, bueno, pois, o gallá que sigamos camiñando xuntos e que o día 25 de novembro, entre algún ano, que verán os nosos fillos ou netos, teñamos que falar de celebración de verdade e non de conmemoración. Mais nada. Boa noite, moitas gracias, levántase a sesión.